Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nos Ana Millán, que é a presidenta da Asociación Arousa en Transición. Bos días, Ana, gracias por vir ata aquí. Bos días, gracias a vos. Bueno, pois Arousa en Transición naceu no ano 2020, ¿no? Aproximadamente, a raíz dun proceso participativo que hubo na illa. Contame un poquinho como foi aquel proceso. Bueno, pois ese proceso naceu de que o Concello inscribeu a Illa de Arousa nun proxecto europeo chamado Clean Energy for EU Islands, o sea, algo así como enerxía limpa para as illas da Unión Europea. Daquela unha das nosas integrantes na xunta directiva, que Gabi, pois era concelleira de Medio Ambiente. Tras esa inscripción, pois empezou todo un proceso participativo con xornadas sectoriais para co obxectivo de coller ideas da cidadanía para ver como a Illa de Arousa nunha marxe temporal de 10 anos pois podía, digamos, ir cara á descarbonización. Fixemos as xornadas en distintos sectores que son esenciais, non, na illa, como por exemplo o mar, a construción, a eficiencia enerxética nos fogares, o turismo, a educación. E despois, unha vez feito esas xornadas, con dinámicas grupales, pois se colleron un montón de ideas que foron volcadas nese documento, que é unha chamada Xenda Local 2030, a polémica Xenda Local 2030, pero, bueno, para nós, nese caso, foi unha ferramenta moi útil para, bueno, máis ben o proceso, non, de saber que pensa a cidadanía, a xente do pueblo, e ver que se pode facer para descarbonizar, é dicir, para facer que a illa dependa menos de enerxías fósiles, sean máis sostibles, xa que as illas sabemos todas que son territorios sensibles, estáse vendo, non? É dicir, sube o nivel do mar, subeu a temperatura do mar tamén, co cal o ciclo productivo, como por exemplo o mexillón, pois está tendo problemas, e despois na illa, na Arousa, sempre se viveu do sector primario, sobre todo da pesca e do marisqueo. Estamos vendo que por diferentes factores, entre eles a contaminación, pois está vendo paros biolóxicos, agora a xente está na casa. Entón, bueno, pensamos que veñen curvas e que é necesario organizarnos como cidadanía, vaya. A raíz de aí creaste esta comunidade enerxética local. Contanos un poquinho que é unha comunidade enerxética local. Vale. Bueno, pois esa foi unha das ideas faro que xurdeu, digamos, dese proceso participativo, é dicir, autosuficiencia. Cando falamos de autosuficiencia, inicialmente, bueno, enerxética, por suposto, pero Arousa en transición, a transición enerxética ten moitas patas, non só a da enerxía, porque, por exemplo, a illa é un lugar moi rico, non me vou a ir, vou a volver. A illa é un lugar rico en terras, tradicionalmente sempre se plantou patacas na Illa de Arousa 3 veces ao ano, e se cadra, pois, ao mellor, vamos a ter que volver a plantar. Eso é unha pata da transición enerxética, é dicir, non só producir enerxía quilómetro cero, que ahora vou explicar o que é, en que consiste o noso primeiro proxecto de xeración, sino que crear ao mellor unha cooperativa de consumo tamén é eficiencia enerxética, e saber o que comemos, sin pesticidas, cultivado por nós mesmos, e produto quilómetro cero. O sea, tamén estades pensando en chegar a esa... Bueno, eso barallouse, non? Obviamente, para eso é necesario a implicación cidadana. Eso é a participación esencial e que haya conciencia. Pero eso é unha das patas tamén. E máis no contexto sociopolítico no que estamos vivindo na actualidade, non? Un pouco distópico tamén, que ao mellor estes comendo patacas de Egipto ou naranxas de Sudáfrica se cadra cando nos temos aquí terra, non? Bueno, pois o que fixemos foi constituirnos como comunidade enerxética e dir á xente que é iso da comunidade enerxética. Bueno, pois é algo moi sinxelo. O sea, en Galicia de comunidades sabemos moito desa cultura da comunidade, porque temos comunidade de montes, temos comunidade de augas, o sea, é que a xente se organiza, se asocia, nos creamos xurídicamente unha asociación, que é unha fórmula válida, non, para operar, para funcionar como unha comunidade enerxética, e unirnos para promover enerxía. Nos, no noso caso, o noso primeiro proxecto de xeración escollemos
como, digamos, método os paneles fotovoltaicos, pero poderían ser distintos métodos. Entonces, por que ten sentido? Bueno, pois, porque non todo o mundo ten as súas casas orientadas, nin os tellados aptos para colocar paneles solares e producir, porque obviamente os paneles solares son costosos, falase moito da transición enerxética e de poñer paneles solares, pero non todo o mundo pode, igual que non todo o mundo pode ter un coche eléctrico, hai que falar con sinceridade. Entón, se o facemos de forma comunitaria, é dicir, compartindo gastos, sale máis barato desde o punto de vista económico e despois é máis eficiente tamén porque se utilizan menos recursos. Entón, non é o mismo ter que eu, de forma individual, o sea, pasar da lógica do individualismo do sistema económico imperante a unha clave colectiva para producir, para cooperar polo ben común. Entonces, non só pouco de constituirnos, que, se non lembro mal, foi en setembro de 2020, pois en xaneiro, creo recordar, que saliron as primeiras axudas para proxectos singulares, promovidas polo Ministerio de Transición Ecolóxica, polo IDAE, polo Instituto da Diversificación Ecolóxica. Entón, pois nada, nos lanzamos, admitimos que nos lanzamos á piscina, desconocendo un montón de cousas, pero, bueno, creo que o que nos moveu nese momento é que creíamos no proxecto e seguimos crendo, e agora máis que nunca seguimos crendo. Bueno, pois... Instalastes eses panéis? Cantos... Bueno, despois de atravesar unha noche oscura del alma. Sí, ibas a preguntar tamén polas dificultades. Sí, porque eso tamén... Porque aí, o sea, sí que se pode facer, pero sí que as administracións teñen que empurrar máis porque hai moitas trabas administrativas. Pois contame se queres das trabas que hai. Bueno, trabas administrativas, primeiro que cando en Europa, por exemplo, as comunidades enerxéticas están a orden do día en países como Alemania, como os Países Baixos, bueno, dentro do Estado español, pois no País Vasco, en Valencia, na Comunidade Valenciana, en Cataluña, pois tamén van anos luz por exemplo, de Galicia, xa si falamos tamén a ese nivel. Pois aquí a veces cando falas de comunidades enerxéticas que nos atopámonos que a nivel legal, tanto ao nivel de moitas administracións non tiñan nin idea e máis nos miraban un pouco como con certo resquemor, non? O sea, desde que, en plan de que isto das comunidades enerxéticas e despois tamén que nos chamou moita atención, isto sí que me gustaría reiteralo, é que houbo quen alegou de que era que estábamos buscando ben para un grupo desde a propia política, es decir, para un grupo que impulsábamos cando as comunidades enerxéticas están pensadas para o ben común, son unha iniciativa para descentralizar o mercado eléctrico e que as persoas pintemos algo máis que ser meros consumidores que paguemos facturas, a que pasemos a ser actores, é dicir, pezas activas e clave como prosumidores, é dicir, como produtores e consumidores de enerxía. Nos, por exemplo, como funcionamos? Pois de forma autogestionada. Nos temos uns estatutos, hai unha xunta directiva, obviamente que a nivel operativo para tomar decisións pois máis de cara ao día a día, pero as grandes decisións se toman dentro do grupo tractor, deste pequeno grupo, non? No que ten que ver co proxecto piloto que se chama Marelu 2, que vouche explicar ahora en que consiste, e despois temos asambleas, unha anual, e despois pode haber asambleas extraordinarias. Despois tamén hai unha comunicación cando hai eventos, actos, demais, con todas as persoas asociadas, que a día de hoxe somos, creo que 90. Pero estades abertos a que se una máis xente. Por supostísimo. Eu desde aquí, mira, aproveito que veño aquí en plan un pouco propaganda, pero sí, hai que decilo. Aquí temos o noso folletiño, temos a nosa folla de inscripción, que hai que facer se queres apoiar o proxecto ou se queres formar parte dun novo proxecto de xeración. Pois nada, simplemente cubrir esta folla de inscripción, pagar 20 euros ao ano e a partir de aí pois recibes toda a información, as comunicacións, podes, bueno, estupendo se queres participar, a chegarte a reunións, a organización de actividades, porque, bueno, aparte de impulsar os proxectos de xeración, pois tamén intentamos levar a cabo actividades que teñen que ver co cuidado do medio ambiente, da sensibilización, da educación medioambiental,
Por exemplo, coas compañeiras de Limpia Arousa vamos a limpar a praia, no verán colaboramos coa Comunidade de Montes e con Nito Dios no tema da rega. Tamén temos feito campañas para sensibilizar sobre o turismo masivo e a necesidade de transportes públicos, non saturar un lugar como a Illa Arousa de coches cos conseguintes inconvintes, aparte da contaminación, pois para a xente que vive no lugar. E, invito... sobre o medio ambiente en xeral, non? Claro. Pero sobre o proxecto voso, Mare Luz, que me contabas, sí. Comezou, instalastes estas placas, non? Estas primeiras placas, canta cantidade de placas foron nese primeiro momento, onde se instalaron? Vale, o primeiro proxecto piloto ten varias patas. Consta, porque ademais a axuda, digamos, chamabanlle multicomponente, é dicir, que obrigaban para recibir máis puntuación, pois, a pedir varias tecnoloxías. Entón, por unha banda pedimos paneles fotovoltaicos, por outra banda tamén solicitamos unha estación doble de cargadores de coches eléctricos, que, por certo, o primeiro que hai na illa o que está dando un servicio. Si é certo que aínda na Arousa non hai moitos coches eléctricos en propiedade, pero si en canto se ven o bo tempo, ven a temporada máis de lecer e demais, pois si que se vai vendo de que cada vez vai increcendo este modelo de mobilidade, que, tamén é necesario o transporte público, creemos, a transición solo a coches eléctricos pensamos que tampouco vai ser a panacea, pero, entonces, ademais, solicitamos un dispositivo intelixente que temos instalado nos nosos fogares para, digamos, permitirnos ver en tempo real que o que consumimos en cada casa que é o que está producindo a planta de paneles fotovoltaicos, que están situados nunha nave do Concello. Inicialmente íbamos a instalala na nave da cofradía, tuvemos a mala sorte de detectar cando foron os instaladores que o tellado tiña amianto, houbo que facer en extremes un cambio de ubicación, pero sempre o Concello temos moi boa sintonía, nos abreu os brazos nese sentido, nos axudou con todo o procedimento administrativo, que vaya por diante. De feito, forma parte tamén do proxecto, é un dos socios, e tamén neste primeiro proxecto, digamos que participaban 12 familias, 12 casas, inicialmente ao PP20, que é a Organización de Produtoras, pero logo entrou o que é a lonja coa súa factura da luz, que nos parece un feito moi simbólico, tendo en conta o peso específico que ten a actividade económica da cofradía, digamos, chamando a atención tamén sobre que se trata dun proxecto de base social e cidadá, que para nós é moi importante. E despois, o propio cargador tamén se alimenta dos paneles sempre que produce, sobre todo de día, e cando non chega, digamos, porque hai demanda nese momento, imagínate que están cargando 2 coches nese momento, non vai a dar de sí, porque cada un de nós, as casas, a lonja e máis o propio cargador, que tamén recibe deses paneles fotovoltaicos, dispoñemos de 2 kWh en cada hora. Se o consumes, estupendo, e se non, queda, digamos, para a hucha común, o peto común. Nos, no noso caso, vendemos o excedente. Sí, que ibas a preguntar como é ese proceso tamén de vender o excedente? Vale. A decisión nese momento tuvo moito que ver con que, como che comentaba, era un proxecto innovador, moi novo para nós, e claro, nese camiño topámonos moitas trabas e imprevistos económicos, aínda que nos, imprevistos e máis outra cousa que hai que decir, que as axudas, así como moitas veces se fan axudas directas a empresas privadas, teño que decilo, non temos nada en contra nin das emprendedores nin das empresas privadas, pero nesta trayectoria démonos conta de que non xogamos na mesma liga, que nós temos moitísimos problemas para recibir axuda. Entón, un dos problemas é que, vale, moi ben, danche unha subvención, pero que antes ti tes que construir e tes que ter os cartos. Entonces, eso non todo o mundo pode ter esas axudas. Nós, afortunadamente, contamos coa axuda de COP57, que é unha cooperativa de servicios financeiros, que, digamos, tiña xa unhas axudas ad hoc feitas
digamos, a propósito para impulsar as comunidades enerxéticas, co cal tuvemos moitísimas ventaxas a nivel económico, facilidades de pago. Mentras a banca tradicional pois, nos pedía que fóramos os membros da xunta directiva, digamos, de aval cos nosos propios, que non é unha broma nos tempos que corren, cos nosas propiedades ou demais, neste caso non, COP57 permiteunos que esa responsabilidade económica digamos, fora de forma compartida tamén. Cada unha das persoas socias pois avalou cunha cantidade, simplemente con dar o DNI, firmar un documento sin máis, DNI, nome, e eu avalo con tanta cantidad, 300 euros, outro con 1000, outro con 2000. Entonces, claro, no caso de que, afortunadamente foi patiente o proxecto, pero no caso de que non fora, non é o mismo avalar cunha propiedade 2, 3, 4 persoas que repartir esa responsabilidade económica, non? Entonces, eso por unha banda. Como viñeron moitos imprevistos, pois, claro, eso encareceu, digamos, o presuposto inicial. Entonces, nos, nese momento, decidimos darnos de alta, unha, porque creemos que unha comunidade enerxética ten que pintar algo no mercado eléctrico, unha auténtica comunidade enerxética, non un produto de mercado, porque, bueno, tamén nesta andaina vemos que desde as administracións tamén se promoven moito tipo de comunidades enerxéticas, onde detrás sempre están as empresas, que tamén chegan proxectos llave en mano, e chegan a xunto os concellos, e chegan a xunto os cidadáns, din que lle monta unha comunidade enerxética, pero para nós, con todos os nosos respetos, eso non é unha comunidade enerxética real, porque a comunidade enerxética fala de persoas, fala de xente que se asocia e que decide, e que ten potestade, que pinta algo máis que ser un mero cliente, porque senón estamos sempre da mesma lógica de mercado, e donde ademais, digamos, o mercado enerxético está sempre nas mesmas mans, ao estar sempre nas mesmas mans, que son un oligopolio de grandes multinacionais, moi poucas, por certo, cando os recursos son públicos, é dicir, os encoros os pagamos o pueblo, aínda que hai unha licitación pública, así, etc., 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 non? Empresas enerxéticas que foron estatais nun momento, pois logo se liberalizaron, pero o beneficio pensamos nós que non recae no ben común na maior parte da xente, porque, por exemplo, Galicia, que padeceu as consecuencias de tantos encoros, como houve xente que tuvo que abandonar as súas aldeas en provincias como en Ourense e demais, pois pagamos pese a ser excedentarios de enerxía, é dicir, que producimos máis enerxía da que necesitamos, pagamos das facturas máis caras. Entonces, non nos parece que ese modelo sea nin democrático nin social. E no vosso caso, entón, vendedes ese excedente e como volve para a xente? Como volve para a xente? Pois é o que nos permite pagar os xuros, é dicir, nos temos unha débeda con COP57, porque aparte de pedir un anticipo para poder construir o proxecto, comprar esas dotacións tecnolóxicas que non son baratas, obviamente, pois tamén pedimos 10.000 euros de préstamo. Entón, para pagar eses xuros, tamén temos que facer, claro, o darnos de alta en Facenda como un suxeito económico activo, un suxeito de mercado, damos un servicio que vendemos enerxía, por exemplo, as persoas que utilizan o cargador, eso nos obriga a facer o trimestral de IVA, a levar unha contabilidade rigurosa, temos todos en mans de profesionais, é dicir, temos unha empresa tamén no eido do cooperativismo, que é o que nos leva unha asesoría, que nos leva todo eso. Todo iso son tamén gastos. O que recaudamos, pois non é para enriquecerse, senón que o modelo tamén pensa en economía circular, pois é para pagar precisamente eses cartiños que debemos, para poder pagar a unha asesoría que nos leve ben as contas e ter todo como temos que ter, non? É dicir, a nivel legal. Reitero, nos necesitamos máis ese tipo de axuda porque
nos dedicamos a isto, somos xente do común, que non somos ninguna consultora enerxética, non somos expertos, cada un ten os seus oficios, uns traballan no mar, outros traballamos no eido do sector turístico, outros traballan no eido da educación, e no noso tempo libre, pois tentamos sumar. Entón, por eso, desde aquí tamén apelamos ás institucións, que igualmente, como hai tantísimas axudas para impulsar sectores económicos que son tan importantes, pois creemos que o sector enerxético é esencial, e que mellor tamén que dispoña destas axudas. Nos chegamos, teño que decilo, por exemplo, a unha entidade como a Diputación de Pontevedra, a pedir bueno, porque non sei se sabes, que recibiron unha axuda moi potente tamén do Ministerio de Transición Enerxética para establecer unha oficina unha OTC de transformación comunitaria que chaman para impulsar comunidades enerxéticas na provincia de Pontevedra. Claro, nos daquelas estamos constituídos. Nos presentamos allí para ver si podíamos establecer algún tipo de colaboración e dixemos, mira, nos estamos nesta situación, temos unha débeda, gustaríanos establecer un convenio, igual que establecedes con outras moitas entidades, do eido, pois, eu que sei, pois, desde a ONCE, que nos parece moi ben, non? Pero que nós tamén somos unha entidade de interés xeral, e nos gustaría que colaborarades con nós, e creo que podemos aportar nesta OTC, a parte da divulgación. Podemos dar charlas, porque había unha partida moi importante nesa subvención para divulgar, e tamén preguntamos se había algún tipo de axuda para asociacións medioambientais e nos dixeron que non, que nos tiñamos que volver a consolidar como se dice, como asociación veciñal. O sea, volver a crear uns estatutos con todo o que iso implica, sabes? É dicir, darte de alta, pagar unhas tasas, o sea, cousas moi distópicas, non? Nunca recibimos esa axuda. Agora, por exemplo, que están salindo estas novas políticas, tanto de Europa como desde o Goberno Nacional, como desde a propia Xunta, que aí atrás saca unhas declaracións de que están pola labor de impulsar as comunidades enerxéticas, pois esperemos que eso non sexa simplemente papel mollado. Temos que decirlo, justo nos falar claro, nos na nosa andaina, de verdad que non sempre recibimos esa axuda, e vemos como os cartos públicos se van para un montón de proxectos, moitas veces de interese non tan xeral, no noso caso non recibimos axuda. Para a xente que está dentro da Arousa en Transición, non? Pois algo tan cotidiano como a factura da luz, por exemplo, non? Sí. Que beneficios teño? O sea, canto se paga de factura da luz se estás dentro, non? Vale. Se tedes ese sistema. Ben, como che comentaba, primeiro, as persoas que están dentro dun proxecto de generación que non teñan medo, que en plan de, como moita xente nos di, pero iso que hai que facer obra e traer os cabres hasta a nosa casa e tal. Non, agora, afortunadamente, estamos nunha época onde a digitalización e todo o que é a tecnoloxía está experimentando un boom tremendo, máis que vai a experimentar, pensamos nós, o sea, estamos nun mundo novo, non? Coa IA, cun montón de solucións, non? Primeiro, non necesitas facer ninguna obra, o único que tes que facer é entregar a túa factura para ir asociala a un proxecto de generación co seu DNI, é dicir, coa súa CUP, hai un código que, digamos, é o que identifica cada unha das casas, dos pisos, os propios pisos poden unirse a calquer proxecto, non ten por que ser unha vivienda unifamiliar. De feito, no proxecto piloto temos casas unifamiliares, pero temos pisos. Entón, no primeiro proxecto piloto, como se benefician cada unha das persoas participantes? Bueno, pois nos establecemos por acordo entre todos os participantes que do total dos kilovatios máximos que pode producir eses paneles fotovoltaicos que están situados nunha nave do Concello en Testos ao lado do campo de fútbol, o reparto que se fixo, é dicir, esa beta de reparto, esa cantidade de reparto son 2 kilovatios. Entón, se ti estás na casa, estás cociñando, ti sabes que tes, bueno, obvio, é moi lógico saber de como, digamos, optimizar ou formar parte da comunidade enerxética do proxecto piloto. Sempre que haya sol, fenomenal. Pon a lavadora, se estás na casa, cociña, pon o forno, un deshumidificador,
Vale? Tamén temos ese aparatiño que che permite ver se estás poñendo demasiado ou non, vale? Eso é moi importante, tamén ser consciente do que consumimos, tes sempre o máximo de 2 kilovatios, se os consumes ben e se non vai para esa peto común que o repartimos. A nivel de factura, bueno, pois o feedback que nos chegou, moi bo. Desde, bueno, a maior parte da xente dice que está moi contenta, sobre todo, pois, porque vemos reducido a nosa factura en cerca dun 50%, e despois tamén non está só a contraprestación económica, o sea, o beneficio económico, está tamén a parte medioambiental, que si ben é certo que é un proxectiño moi pequeno, pero nos pensamos que a nivel simbólico pensamos que con este proxecto se está sementando algo que de cara ao futuro ten todo o sentido do mundo, porque non nos engañemos, toda a guerra que se está librando agora no Oriente Medio, nos medios de comunicación, pois a veces se enmascara en cuestións étnicas, de religión e tal, pero detrás de todo eso hai unha pugna polo petróleo, unha pugna dos grandes oligarcas pola enerxía. Estes todos os meses que hubo tanto mal tempo, aí como fixeste, porque non había sol, directamente non había nada de sol. Home, é certo que os paneles fotovoltaicos cando mellor producen, en primavera cando máis, nin tan siquiera no verán, fíjate, pola incidencia lumínica. Que non chova non quere dicir que chova, con que haya luz podemos producir, pero é certo que cando hai sol producimos moito máis. Pero, bueno, aínda así, date conta de que co cambio climático tamén hai cambios moi bruscos a mellor, como decía a canción, 4 seasons in one day, non? Que nun mesmo día a veces, pois, fai sol, de repente andas curiscas, como decimos na illa, que chove as madrasar, chove un montón, e despois volve a facer luz. Pois esa luz que sale 1 hora, 2 horas, é boa, non? Home, obviamente non é como, hai que ser sinceras, non? Non é como cando agora en primavera, que se nota moito máis, non? Mesmo na factura, a nivel de facturación, pero aínda así, bueno, pois comentar casos como un caso que nos parece moi simbólico, unha persoa asociada que, bueno, pois por cuestións de saúde tuvo que estar na casa en pleno mes de decembro, e tirando da calefacción, pois un tema como che dixo, de saúde, eu atoparme a esa persona e dicirme, oye, pois estou super contenta de estar na comunidade enerxética porque, bueno, eu por estas circunstancias tuve que estar moito na casa e vime na tesitura de necesitar ese confort, que ojalá puidéramos telo, ese quenturiña nas nosas casas sempre, e non vernos abocado á pobreza energética. Hai moita xente que se priva porque a enerxía está como está, e non en todos os casos, non todo o mundo pode ter a súa casa quente, lamentablemente. Esta persona decíame, eu pensei, a menuda salsa, pero teño que estar quente, e díxome, bueno, cando veu a factura, pois, contaba con 300 e pico euros e foron 100 e pico, non? E, bueno, pois, escoitar ese tipo de testimonios, non? Reconfortanche un montón, non? Porque dís, ostras, é que é saúde, é calidade de vida. Por curiosidade, o ano pasado, que vai facer agora un ano do apagamento que hubo, non sei como viviste, se influiu algo, pois, esta independencia que tedes vos nese sentido. Ben, nos temos independencia, pero non temos independencia total. Que quere dicir isto? Bueno, o apagón que houve o ano pasado, no mes de maio, fora. Sí, en abril, penso. En abril, é verdade, en abril. Tamén nos fixo moito reflexionar sobre os novos modelos, non? Os siguientes futuros, proxectos futuros de xeración, porque si ben é certo que nós, nun primeiro momento, como tamén necesitamos recursos económicos, o noso modelo é vender o excedente. Tal e como van as cousas, isto tamén o falamos na nosa asamblea, pensamos que se cadra cada vez máis ten sentido o tema de ter solucións de almacenamento de enerxía. Nós, por exemplo, cando foi que varios periodistas tamén, cando foi o tema do apagón, nos chamaron para preguntarnos se no noso caso estábamos conectados e non temos un sistema de... como se chama? Ahora non me sale o nombre. Bueno, un dispositivo que che permite, backup, chámase, que che permite desconectarte, pero para eso tes que ter almacenaxe.
non foi o noso caso. Sin embargo, no segundo proxecto de xeración, que vamos a empezar a construílo xa en breve. Sí, coméntame sobre el, que xa temos que ir rematando, pois se queres coméntame sobre el. Chámase Mare Luz 2, tamén despois dunha gran travesía polo deserto, porque primeiro nos admitiron provisionalmente, logo que non, logo recurrimos cun abogado, logo foi que non, logo volvemos a presentar o proxecto noutra convocatoria, logo foi que sí, logo xa tiñamos o tellado aprobado pois para instalalo no colexio no CEIP Torre Illa, que no pabellón do colegio, que é o terreno de propiedade municipal, o edificio é da Xunta, pero paga factura ao Concello. Tiñamos o visto bueno do Concello, xa a concesión de manial tramitada, tiñamos o visto bueno tamén do equipo directivo de centro, porque para nós era moi importante vincular un proxecto real, sostible á comunidade educativa e, por tanto, o proxecto educativo de centro, e, paradóxicamente, solicitamos tamén a educación, tardaban en contestarnos, hasta que tuvemos que poñer unha reclamación e, finalmente, nos denegaron esa ubicación alegando que eran panel sándwich o tipo de tellado, cando acababa de colocar o Concello noutros edificios do colexio en panel sándwich uns paneles fotovoltaicos. Entón, bueno, non entendemos nada, xa sei que estou sendo crítica, pero creo que estas cousas teñen que trascender, é importante, porque de que vale falar de sustentabilidade, de tropecentos mil certificados de calidade enerxética e patatín patatán, cando logo podese vencellar proxectos tangibles a rapazada, as crianzas, e din que non, non? E, bueno, este proxecto, en que consiste? Este proxecto son 22 familias, aquí entra o Concello, tamén, como un socio máis, entra a agrupación de mexilloeiros a Illa da Arousa, que foi a primeira agrupación de produtores de mexillón que houve na Arousa, e xa son paneles fotovoltaicos, que agora a nosa idea é trasladalos á Praza de Abastos. Hai boa sintonía polo Concello, vamos a tramitar agora de novo o que é esa concesión de manial dese dominio público para o ben común, reitero. Pero, claro, hai que adaptar, hai que facer un novo proxecto técnico adaptado á nova ubicación. Eso que implica para nós? Pois máis gastos. Bueno, xa temos tamén a axuda por parte do IDAE, temos de plazo para a súa construción hasta finais de ano. Entonces, bueno, estamos agora neso, unha mágoa que de novo a Consellería de Educación pois que non nos apoie. E neste caso, pois, a parte dos paneles fotovoltaicos, hai unha solución tamén de almacenaxe de enerxía. Aí xa hai almacenaxe de enerxía. Porque no caso de ter enerxía almacenada, tendo ese sistema de backup, que é un sistema tamén tecnolóxico, pois permíteche desconectarte da rede e tirar de aí. Bueno, pois entón esperamos que saia adiante este proxecto. O gallá, vais a ir. Pese a quen lle pese. E que se una máis xente. Que se vaya unha máis xente. As comunidades enerxéticas son futuro. A autoorganización pensamos que é futuro, e máis no momento no que estamos vivindo, onde hai grandes guerras que matan a persoas e que son antiecolóxicas, que non se fala nunca. Sempre se fala de que sube o precio do petróleo, do gas e demais, pero hai que incidir en que se mata a xente, que se contamina, as guerras son hipercontaminantes, bueno, veñen momentos duros e pensamos que as comunidades enerxéticas poden ser unha moi boa solución para que as persoas nos autoorganicemos e para democratizar o mercado enerxético, polo ben común. Perfecto, pois moitísimas gracias, Ana. Gracias a ti, por darnos esta oportunidade. Moitas gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.